Bueno, moitas gracias a todos por viros hasta aquí, hasta a Cova Cervia. É un placer estar aquí presentando este soño, ¿no? Este soño que hoxe xa é unha realidade, este crossing. Estos dos temas que tocamos eran un vals que se leva por nombre Vals da Fraga. O segundo era o Camiño da Cova, é un nome que un tema que nos dedicamos a xente da Cova Céltica. Un aplauso para ele! Xa non só a xente, a Brais e Pedro, sino toda a xente que aquí nos xuntamos, cando os 2 meses que estuvamos grabando aquí o disco. Nada, Pedro, Camiño da Cova. Ahora seguimos cun tema composto por un gaiteiro, Edemiro Fernández, que se chama Xeina.